O Servizo Municipal de Emerxencias de Noia ven de ver mellorado o seu equipamento grazas á entrega de diverso material de escarceración para rescate de persoas por parte da Vicepresidencia. Nun acto celebrado ás portas do Concello, o director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, facíalle entrega ao alcalde Santiago Freire dos novos equipos destinados a atender determinadas intervencións, como é o caso de accidentes de tráfico con persoas atrapadas, rescates en espazos confinados e outros casos. O custe do material ascende a preto dos 60.000 euros. Este equipamento, independientemente de que se trata de un material que o desexable ter que utilizalo o menos posible, pois o feito de dispoñer do mesmo supón unha garantía, supón unha tranquilidade para os veciños, para os usuarios e para calquera que nun determinado momento poida verse nunha situación de emerxencia. Pola súa banda, o director xeral de Emerxencias e Interior destacou a forte aposta do Goberno autonómico en dotar os servizos de emerxencia cos mellores medios para que poidan desenvolver o seu traballo nas mellores condicións posibles. A emerxencia moitas veces é un gasto que non é moi popular, posto que non se ve, pero que está cando se necesita. En ese momento de cando se necesita, o ter un personal perfectamente formado e además ben dotado cun material de última xeración como isto, vai a forrar custes, pero sobre todo vai a salvar vidas, que nos importa a todos, a administración autonómica, a administración local e a todos os que estamos implicados na xestión de emerxencias. Xunto ao Concello Noiés tamén recibiron este novo material os concellos de Mos e Friol.